Sí? Bueno, pois moi bo día. Hoxe comparezo coa profunda conmoción que produce coñecer a sentencia condenatoria contra o exdeputado de Alternativa Galega de Esquerdas, Xavier Ron. Por iso, o primeiro que quero facer desde aquí é enviar todo o noso agarimo, o noso apoio e solidaridade á víctima e á súa familia. E ao decir víctima non quero pasar por alto que se trataba dunha menor que naquel momento tiña 12 anos. Tan só 12 anos. Unha nena que sufriu un dano irreparable e ante isto non vale calar. En nome do Grupo Parlamentario Popular quero sumarme palabra por palabra ás declaracións realizadas onte pola nosa secretaria xeral, Paula Prado, cando cualificou este acto de estremecedor e inadmisible. Do mesmo xeito, apoiamos con total firmeza a postura expresada polo conselleiro de Educación, porque un docente que utiliza a súa posición de superioridade para cometer semellante atrocidade contra unha alumna menor ten que ser apartado de por vida do sistema educativo. Como sociedade, non podemos permitir nin a máis mínima fenda que poña en perigo a seguridade das nosas fillas e fillos nas aulas. E como servidores públicos, é a nosa obriga velar de forma incansable pola integridade dos máis vulnerables, pola dignidade das mulleres e pola exemplaridade absoluta de quen representa o pobo galego. Non nos podemos permitir nin calculadas ambigüedades nin convenientes silencios. Temos que actuar con total contundencia, sen titubeos nin dobres varas de medir, garantindo que as institucións públicas sexan espazos seguros e exemplares. Precisamente por iso, porque os servidores públicos non podemos quedar de perfil, vimos de resistar unha proposición non de lei pola protección da infancia, a dignidade das mulleres e a exemplaridade pública. Queremos elevar este debate ao pleno da Cámara. Queremos que o Parlamento de Galicia vote e aprobe unha iniciativa clara exixindo o máximo rexeitamento institucional cara a estas conductas repugnantes cometidas por persoas con responsabilidade pública. E combinando a todas as forzas políticas a que aparten de inmediato a calquera cargo sobre o que pesen indicios razoables destes delitos. Presentamos esta iniciativa porque lamentablemente non podemos tratar isto como un caso illado nas filas de que logo pretende darnos lección de moralidade a todos os demais. Esta condena do exdiputado Xavier Ron constitúe un episodio que avergoña e repugna a toda a sociedade, pero a realidade é que ven precedida doutras condutas intolerables nese mesmo espazo político. Como non recordar casos como o do señor Errejón, aínda subjúdice, ou a sanción da Universidade Complutense a Juan Carlos Monedero esta mesma semana por comportamentos abusivos con algunhas das súas alumnas. Como non recordar tamén a detención ao exasesor neste mesmo Parlamento, señor Santalices, don Ramiro Santalices, por delitos relacionados coa pornografía infantil. Como non lembrar a condena do profesor e exdirixente político de En Marea, Martiño Ramos, por delitos de natureza sexual contra menores. E esta semana confirmamos a condena a que antes facía mención dun exdiputado. Hai un patrón alarmante que desmonta o seu relato. E ante isto que escoitamos por parte dos seus líderes? Que escoitamos por parte da líder dese espazo, a señora Díaz? Nada. O silencio de quen foi compañeira de escano nesta mesma Cámara dun condenado por un delito de agresión sexual a unha menor é un silencio cómplice, incomprensible e cobarde. Un silencio insostible e hipócrita. Un silencio que políticamente a inhabilita. A ela, quen habitualmente se erixe como voceira do feminismo máis dogmático e purista, a quen acostuma a non tardar máis dun segundo en saír a sentenciar e dar leccións públicas a calquera que lle interese políticamente. Pasaron xa máis de 24 horas desde que coñecemos esta noticia e Yolanda Díaz segue agochada
e calada. É intolerable que xusto cando as mulleres e as víctimas máis vulnerables, como é unha nena de 12 anos, precisan que nos posicionemos sen fisuras ao seu carón e alcemos a voz, Yolanda Díaz cale. Cala ao igual que o están a facer nacionalistas e socialistas galegos. Lamentablemente vemos que clase de feminismo practican, o da conveniencia e o da pancarta. Esta iniciativa non vai de siglas, vai de dignidade democrática e política. Agardamos, polo tanto, a cadar un apoio unánime e claro, sen excusas nin matices, porque creo sinceramente que Galicia non entendería o contrario. E pola miña banda, máis nada. Ata aquí o que tiña que trasladarlles e quedo a súa disposición por se queren formular algunha pregunta sobre esta cuestión ou sobre calquera outra que consideren de interés. Non hai nada? Pois moitas gracias e nos vemos nas seguintes citas informativas.